No mes de marzo, o Goberno do PP levou ao Pleno Municipal unha modificación orzamentaria para poder levar a cabo o plan de humanización do Concello. E, como sempre, a cousa trae tela. Este proxecto, elaborado inicialmente xa polo anterior goberno de BNG e PSOE, consiste na recuperación de espazos públicos para unha mobilidade máis amable para as persoas, concretamente das rúas da Avenida da Constitución, que vai dende o Concello ata a Praza Ugallal, e da zona dos Xardíns da Xiralda, da Rúa Concha Brei. Deles, 700.000 euros van ser financiados directamente pola Deputación de Pontevedra e os 400.000 restantes, que son xustamente o motivo desta modificación parlamentaria, financiaránse a través dunha concertación dun crédito cunha entidade bancaria. Dende Ponteareas en Común levamos varias preguntas ao Pleno en relación a este asunto, insistindo especialmente en dúas. 1. Por que fan modificacións tamén na rúa Rogelio Groba, motivo polo cal precisamente o custe da obra ascende dende 900.000 euros ata 1,1 millóns de euros? E 2. Por que crean na rúa Concha Brei un carril de tránsito de uso exclusivo para vehículos, contradicindo o que se di na memoria de converter na mobilidade persoal e en bicicleta nos únicos modos de desplazamento viable nesta zona? E por se isto fose pouco, outro dos concelleiros da corporación sinalou que no boletín oficial da provincia se di que o Goberno de Ponteareas pediu unha ampliación do prazo da obra por imprevistos na execución da obra, cando en realidade a obra non comezou a executarse. Acaso non saben isto na Deputación de Pontevedra, na que está xustamente a alcaldesa de Ponteareas, Nava Castro? Non creo que sexa outra mentira do PP, non? Sabedes que fixo o PP? Pois sí, efectivamente, como sempre, esquivar as preguntas. A Ponteareas en Común non lle respondeu ningunha das 5 preguntas que se lle formularon. Que vos parece? Que opinades?